Ola, bos días. Vamos facer aquí un vídeo tutorial do pouco que aprendemos do manexo desta impresora 3D. Tendes aquí diante un modelo Legio Leon 3D, destas que mandou a Xunta, e varios material que máis empregamos a cotío para o seu uso. Primeiro de nada, explicarvos que normalmente aquí na base quente, esta superficie de cristal que temos, normalmente metemos un pouquiño de laca. A laca compramos a máis cativa que haba no super, que diz que é a que mellor é fixa. E un aspecto moi importante que nos pasou o ano pasado é que non nos permitía imprimir con moita definición, non salían ben as pezas, era que o fusor, esta parte de abaixo aquí, pequeniña, este pico, ten que estar moi cerca da base quente. Entonces, para iso temos que ao principio configurar e ir aquí na pantalla digital, control, nivelar base, vale, e aí unha vez que quente vai nos dando as opcións, e temos que usamos esta tarxetiña que xa compramos para iso, é de metal e ademais tipo folio, vale tamén un folio que yo pasamos aquí por debaixo e se vedes ten que pasar. En caso de que non pase moi pejado, mira, aquí pasa, pero bastante pejado, entonces podemos xojar con apretar ou afloxar para que pase máis ou menos floxo ou apretado. Si soltamos un pouquinho e agora pasa ben, sempre que toque un pouco. Parece que ten que estar moi abaixo, ou que se está moi abaixo, que pasa moi apretado e casi que non vai imprimir, pero canto máis ajustado estea, mellor calidad de impresión ten. O punto 1 está, vamos ao punto 2, e así consecutivamente, vale? Facéndoo en 4 puntos. En 4 puntos facendo isto mismo. Que pase, que toque un pouquinho. Moi ben, despois, pois nada, despois aquí seleccionamos a tarxeta e vamos a peza que queremos imprimir. Moi ben, pois non ten máis. E buscamos os archivos G-Code, G-K-O, do que vamos a imprimir. Seleccionamos esa quenta base quente, colle temperatura e imprime.